Aguasana, el gesto más sencillo para empezar a cuidarse. A mí me la recomendó el pediatra cuando nacieron mis hijos y desde entonces no compro otra. Aquí en Ferrol e aquí nunha sede universitaria estaba o reitor ademais para recibirnos na entrada e agora digo moitísimo e creo que correspondemos con acordos importantes, verán, en Seral para a cidade de Ferrol, tamén para a comarca de Ferrolterra e tamén especialmente para a Universidade da Coruña que afectan o seu campus de Ferrol. Xa digo, Consello centrado basicamente, non solo, pero moitos acordos que afectan a esta comarca, esta é a razón da celebración, e empezo xa na orden do día. O primeiro é un balance que fixemos no Consello da Xunta de Galicia sobre os investimentos máis recentes aquí en Ferrolterra e tamén os investimentos que están previstos pola Xunta de Galicia con cargo ao orzamento basicamente do ano 2025. Por darlles algún detalle deste balanzo que está a súa disposición, a Xunta destinou nos últimos tempos 16 millóns de euros a un centenar de obras basicamente en materia educativa. 10 aquí na propia cidade de Ferrol, por exemplo, a ampliación do Centro Educativo Ferrolterra e tamén do de Leixa, melloras nos institutos Sofía Casanova, Carballo Calero, Concepción Arenal, Ferrol Vello. En materia de saneamento hai un investimento de casi 100 millóns de euros, algunhas, digo, son recentes, xa están rematadas. Saneamento e abastecemento de auga. Está rematada a mellora na rede de saneamento na zona da Malata, 6,6 millóns de euros, e están en execución obras por un importe alrededor dos 70 millóns de euros. Saneamento en Cabanas, depuradora de Punta Varenta, que dá servizo a Feneares e Mugardos, comprometidas obras por valor de máis de 15 millóns de euros, por exemplo, para a optimización da rede de abastecemento en Ares ou para saneamento no rural do Concello de Ferrol. No eido social, a Xunta inviste máis de 10 millóns de euros entre o ano pasado e este ano 2025 en centros da comarca, 2,3 en melloras en escolas infantís e no Centro de Menores de Ferrol, ese do ano pasado. En este ano 2025, 5,2 millóns para a reforma integral da residencia de maiores de Caranza e 1,8, casi 2, para o Centro de Atención á Discapacidade de Souto de Leixa. E tamén agardamos, non é un investimento da Xunta, a Xunta de Galicia asumirá os costes do seu funcionamento, pero este verán está previsto que rematen as obras da residencia que está impulsando a Fundación Amancio Ortega, 120 prazas públicas, como saben. Tamén en pequenas infraestructuras municipais, neste ano 2024, e está pendiente a convocatoria do ano 2025, pero só no 2024 apoiamos con máis de 2 millóns de euros máis de 40 pequenas actuacións que os concellos de Ferrolterra fixeron para reformar dependencias municipais, parques infantís ou mellora da eficiencia enerxética das súas instalacións. Tamén no laboral, o Polo de Emprendemento de Ferrol tivo unha actividade importante no ano pasado e casi 100 novas empresas surxiron a partir do asesoramento e do impulso deste polo industrial, ademais de asesorar máis de 600 proxectos. E outra cifra indicativa nas bonificacións no transporte público que concede a Xunta de Galicia para maiores de 65 anos ou menores de 21, solo no ano pasado casi 20.000 veciños de Ferrol se beneficiaron dun aforro de 450.000 euros en bonificacións aportadas pola Xunta de Galicia nos billetes de transporte público. No eido judicial, e isto xa é un acordo que tomamos hoxe, demoslle o visto bo a implantar unha chamada sala GESEL, que son salas de atención a vítimas vulnerables, que para evitar que teñan que declarar baixo entornos de presión, está dirixido fundamentalmente a menores, pero non solo, e é a primeira, vai ser unha experiencia piloto, a primeira sala GESEL que se instale fora dun edificio judicial. Xa existe noutros edificios judiciais, pero aquí queremos facer fora do edificio judicial, no centro de menores, é certo que está cerca da contorna dos xulgados, pero está fora do edificio judicial, xa digo, unha experiencia piloto para avaliar si con este evitar que sexa no propio edificio judicial contribuímos ao que pretenden este tipo de salas, que é disminuir a revictimización que a veces prodúcese destas persoas cando teñen que entrar nun ambiente como son os xulgados, que recorda moitas veces o
pois o que tiveron que padecer. E, ademais, evita tamén a presión, xa digo, sobre todo os menores que teñen que declarar. Si empezará a funcionar este ano e, se fora ben, xa as seguintes salas GESEL xa serían tamén fora dos xulgados en outras cidades. Tamén os seguimos o visto bo a construir aquí en Ferrol, en canto o Concello nos ceda a parcela no polígono de Catabois, 2.200 metros cuadrados, construir o primeiro gran parque canino urbano de Galicia. Pretendemos esta legislatura facer un parque canino en cada unha das 7 grandes cidades galegas e a nosa intención é que si ten lugar, como vai ser, por as conversas que temos co Concello de Ferrol, a cesión da parcela, inmediatamente a Xunta de Galicia construiría este parque canino urbano e estaría en funcionamento antes de que remate o ano 2026 no polígono de Catabois. E acordamos tamén hoxe renovar a colaboración que vimos mantendo co Concello de Ferrol e a Confederación de Empresarios de Ferrolterra, EUME e Ortegal para impulsar a industria e a economía de Ferrolterra a través das actividades que promove esta Confederación de Empresarios. Son 250.000 euros, os cales o Concello de Ferrol chega a 50 e a Xunta de Galicia os outros 200. Sigo con acordos que tomamos hoxe. Hoxe acordamos ceder ao Concello de Ferrol 3 parcelas de solo residencial, que son ahora mesmo propiedade da Xunta de Galicia. Para que? Pois para permitir que nelas se ubiquen determinadas actuacións que están previstas no proxecto Abrir Ferrol ao Mar, que ahora mesmo está en execución. Por tanto, estas 3 parcelas irían cedidas ao Concello para que nelas poida facer o Concello aparcadoiros disuasorios nas zonas de Caranza e Tellerías. Insisto, nestas parcelas, neste chan, que lle cede a Xunta de Galicia. Tamén outro acordo que afecta a esta cidade foi o que nos levou a aprobar a licitación do proxecto constructivo para a nova oficina de emprego de Ferrol, que estará ubicada no edificio Pita Romero. Licitamos ahora o proxecto, despois será a construción en total 1,5 millóns de euros. Sigo con acordos aprobados. Paso ahora ao ámbito rural, sector primario. Hoxe aprobamos un proxecto piloto que vai ter un investimento de 1,4 millóns de euros. O que trata é, tomando como referencia a Serra da Capelada, concretamente os concellos de Cedeira, Cariño e Ortigueira, promover experiencias de loita contra as enfermedades fúnsicas que afectan ao piñeiro. Van ser 2.000 hectáreas na Serra da Capelada, donde adoptaremos medidas fitosanitarias preventivas e novedosas en moitos casos, tratamentos silvícolas, podas, careos, selección xenética de árbores que presenten unha maior resistencia. Xa digo, todo isto como proba piloto de xeito experimental nesta Serra da Capelada, 2.000 hectáreas, e se foran as experiencias ben, xa os tenderíamos a outras superficies silvícolas de Galicia. Pero este proxecto que se vai desenvolver aquí, nestes 3 concellos da comarca de Ferrolterra, ten un importe de 1,4 millóns de euros. Sigo tamén con outros acordos. Hoxe aprobamos a realización de 4 dragaxes. Unha de xeito inmediata no Porto de Cariño, 218.000 euros, de xeito aprobamos la hoxe, o resto, logo do acordo de hoxe, irán salindo a licitación durante o que queda o mes de marzo e, sobre todo, no mes de abril. Sería a dragaxe de outros 3 portos da zona Maniños-Barallobre, Miño e Pontedeume. En total, son 1.200.000 euros para a dragaxe destes 4 portos. Hoxe, xa digo, acordamos a do Porto de Cariño, que ademais engade as que xa se levaran a cabo últimamente para a iluminación das naves de redes, e as que imos facer máis adiante para reforzar o dique de abrigo, e durante o mes de abril tamén sacaremos a licitación outras 3 dragaxes nos portos, xa digo, de Maniños, Barallobre, Miño e Pontedeume. E outro acordo, non ten contido económico, o que costa, pero ten moito máis simbólico, digo que costa organizado o premio, pero Ferrol vai ser a sede no Teatro Jofre no mes de abril da gala de entrega dos premios da cultura galega correspondentes ao ano 2025, que é o maior recoñecemento que se outorga en Galicia no eido cultural por parte da Xunta de Galicia. Xa digo, 23 de abril no Teatro Jofre desta cidade, organizado por a Xunta de Galicia. Vou alternar, seguiré despois con acordos que
atinsen, como decía, moi directamente a esta comarca, pero no medio irán algúns que afectan a toda Galicia, por tanto tamén esta comarca, pero teñen un contido máis xeral. Un deles é o que logo do acordo, que coñeceron a semana pasada e coñecimos e que celebramos o acordo do Goberno Central de rectificar o que no seu día tomou no ano 2021 de incluir entre as especies silvestres de especial de máxima protección o lobo. Saben que agora se tomou a decisión de sacarlo desta lista de máxima protección. Cando tomou esta decisión, fixo de xeito unilateral, sin escoitar as comunidades autónomas afectadas pola presencia do lobo, que de xeito prácticamente unánime dixemos que era un erro, e as cifras así o avalan. Produciuse durante este tempo un 77% de incremento dos avisos por danos que causou o lobo en Galicia, 77%. Aumentaron casi un 60% as reses afectadas, ata chegar a máis de 10 reses diarias, e, ao mesmo tempo, a poboación destes animais aumentou máis de un 35% nos últimos anos. O lobo a día de hoxe está presente no 90% do territorio de Galicia. Por tanto, na Xunta sempre defendimos que había posibilidade de compatibilizar a convivencia, a presencia do lobo coa necesaria e imprescindible actividade dos gandeiros e agricultores. Por tanto, este acordo, demoslle a benvida, como outras comunidades autónomas, permítenos actuar e, por lo tanto, en canto entre en vigor a lei que acaba de aprobarse a nivel estatal, o acordo que tomamos hoxe no Consello de Xunta de Galicia é empezar de xeito inmediato a elaboración dun plan de actuación que fixe como hai que actuar dende a Xunta de Galicia cando se produzan ataques reiterados en canto a accións disuasorias, batidas, o que sexa necesario. Acordamos hoxe, en canto entre en vigor a lei. Bueno, de feito, empezaremos agora a preparar esta norma para que estea en vigor antes de que remate o mes de xuño, que sería o plan de acción especial logo da modificación da lei a nivel estatal. Outro acordo, este en materia de cultura, o que nos levou a aprobar a programación prevista para este ano 2025 a desenvolver nos 11 museos e 5 arquivos que xestiona a Xunta de Galicia no conxunto da Comunidade Autónoma. Son 16 centros públicos en total que van a ofrecer este ano un total de 70 exposicións e máis de 170 actividades. Mostras sobre Isaac Díaz Pardo, sobre Castelao, por suposto, exposición sobre Quino, Manuel Valcárcel, Constantino Rodríguez, mostras sobre arquitectura, feminismo, ensino en Galicia, xa digo, ata 70 exposicións e 170 actividades nos 16 centros públicos, arquivos e museos que xestiona a Xunta de Galicia, por lo tanto, tamén nesta comarca de Ferrolterra. Un acordo en materia de política social. Hoxe lle demos a visto prace a nova estrategia, había outra que aprobouse no ano 2014 e, por tanto, rematou a súa vixencia. Hoxe aprobamos a estrategia de inclusión social da poboación xitana en Galicia cunha vixencia deste ano 2025 ata o ano 2030, que ten un orzamento de 17,5 millóns de euros. Para que? Pois para seguir avanzando na integración destas persoas en áreas tan fundamentais como a educación, a saúde, a vivenda ou o emprego. O desglose, a grandes rasgos, sería algo máis de 10 millóns para axudas específicas de apoio a rendas máis baixas, Risga ou axudas de inclusión social, 5,3 para colaborar cos concellos e entidades de carácter social que desenvolvan programas específicos dirixidos á poboación xitana, 1,4 a renovada colaboración coa Fundación Secretariado Xitano para impulsar pois todas as accións que están facendo dende o punto de vista de integración académica, mellor inserción laboral, condicións das vivendas, e 360.000 dirixidos especificamente á promoción de programas de igualdade. Outro acordo, a proposta da Consellería de Economía, este xa se centra especificamente en Ferrol, afecta directamente a zona na que estamos e que é un reflexo da aposta da Xunta de Galicia por as enerxías do futuro, as enerxías verdes, donde consideramos, creo que é un sentir xeral, que Ferrolterra ten unha enorme oportunidade. Pois ben, hoxe o que decidimos foi converter o CIS Galicia, que está aquí en Ferrol, nun centro referente da transición enerxética en todo o noroeste de España e activar ao mesmo tempo o Polo de Innovación en Enerxías Mariñas en Galicia, que estará aquí tamén en Ferrol. Por tanto, este centro de I+D, o CIS, pasará a formar parte
do Instituto Enerxético de Galicia. Isto vai permitir converter Ferrolterra nun epicentro no desenvolvemento tecnolóxico das enerxías verdes e da eólica offshore, a eólica mariña. Tanto, as instalacións do CIS Galicia reforzaránse, esa rede de laboratorios que está aberta a que as empresas poidan facer ali probas, vaise reforzar o carácter de centro verde especializado no I+D das enerxías renovables deste CIS e tamén instalaremos próximamente unha aceleradora de empresas que se especialicen no eido de enerxía verde. Todo isto despois da integración no INEGA do CIS que está aquí en Ferrol. Un acordo que, aínda que afecta a toda Galicia, ten unha especialísima incidencia en Ferrol, foi o que nos levou a aprobar o Plan Director do Naval, que vai estar dotado ata o ano 2027 de 62 millóns de euros para modernizar e transformar toda a cadea de valor. O sector naval en Galicia ten cada día máis potencia, 2.400 millóns de euros facturados o ano pasado, máis do 3,5% do PIB galego, e unhas 14.000 persoas empregadas, das cales máis de 4.000 están aquí na comarca de Ferrolterra, case a terceira parte. Foi un dos sectores estratégicos que no seu día declarou a Xunta de Galicia e cada sector estratégico que estamos elaborando o seu correspondente plan director, o do naval, e o que aprobamos hoxe, como decía, 62 millóns de euros. Realizado despois de escoitar o todo o sector, con aportacións e conclusións de todo o sector, e o que buscamos, agora empezará o seu despliegue, é impulsar a renovación tecnolóxica tan necesaria sempre do sector naval, mellorar a súa competitividade, coa enorme competencia que hai en canto a construcción de barcos, sobre todo en todo o mundo, e facilitar que atopen novos mercados, novos encargos en todo o mundo. Para iso contempla este plan director un especial asesoramento e apoio e incentivación das prácticas de internacionalización, tamén toda a promoción de proxectos que teñan que ver co I+D e tamén programas para conseguir transmitir o talento o expertise de moitos traballadores que están neste sector, xa veteranos, para incentivar a incorporación de xente moza a este sector que cada día demanda máis man de obra. Outro acordo centrado aquí en Ferrol, nesta cidade, encardinado dentro do compromiso, prácticamente todos os consellos da Xunta levamos algún acordo relacionado coa vivenda, con ese obxectivo de cumprir o compromiso de dobrar o parque público de vivendas nesta legislatura, pasar de 4.000 a 8.000 e conseguir que a promoción privada execute outras 25.000. Xa levamos bastante traballo feito en Ferrol, hai actuacións en marcha por un importe de case 80 millóns de euros. A última foi a adquisición por parte da Xunta de Galicia no marco do programa Resurbe de 24 edificacións antigas, bellas, para construir ali 50 vivendas en réximen de alugueiro accesible. Ese foi o último acordo. Recordarán que antes xa hubo varios relacionados coa construcción de vivenda pública no Bertón, de feito 363 vivendas, 48 xa están licitadas a execución das obras, executada a licitación das obras da construcción de vivendas, empezará en breve, e nos restos están licitados os proxectos, en canto estén adxudicados, poderemos tamén licitar a construcción das obras para cumplir ese compromiso de 363 vivendas de promoción pública no Bertón, é dicir, promovidas directamente pola Xunta de Galicia. Pero, ademais, decía que o noso compromiso é conseguir tamén que o sector privado, as cooperativas, construyan, coa axuda da Xunta de Galicia, vivendas con algún tipo de protección. O que fixemos no Consello da Xunta de Galicia foi acordar convocar un concurso para que dúas parcelas que son propiedade da Xunta de Galicia están tamén no Bertón, ofrecelas a promotores e a cooperativas para que os adxudicatarios podan construir 48 vivendas protegidas, xa digo, no Bertón, que estean destinadas ou ao alugueiro, con precio especial, ou tamén a compra-venda, cun precio menor. Isto, xa digo, o que acordamos hoxe foi sacar a concurso as dúas parcelas e os que oferten, cooperativas, promotores, terán que construir esas 48 vivendas en alugueiro ou compra-venda con ese réximen especial. Van ter 4 meses para presentar as súas ofertas. Cambio de acordo, tamén seguimos en Ferrol, acordo moi importante en materia de sanidade. Levamos un investimento moi potente xa en materia de sanidade en Ferrol, casi 80 millóns de euros, na ampliación e renovación do complexo hospitalario universitario de Ferrol, que en realidade, como vostedes saben,
son 3 edificios. O arquitecto Marcide, orientado a pacientes máis complexos, con patologías máis complexas, co seu servicio de urxencias, quirófanos, área de críticos. Despois tería o Hospital Naval para pacientes crónicos, rehabilitación, saúde mental e atención ambulatoria. E, por último, o Hospital Novo a Santos, máis centrado na investigación, no apoio docente e no aspecto sociosanitario. Esta sería a primeira parte do que xa está licitado e en execución. Pois hoxe acordamos un acordo moi importante, licitar a redacción do proxecto das obras da fase final do plan director do complexo hospitalario universitario de Ferrol. Esta fase final vai supoñer un investimento de 87 millóns de euros, que se engaden os casi 80 da primeira fase. Que imos facer nesta segunda fase, fase final? Pois renovar a unidade de hospitalización do arquitecto Marcide e incrementar un 22%, casi na cuarta parte, o número de camas disponibles, mellorar a zona de quirófanos no Marcide e no Naval, habilitar unha área de novas consultas externas no Naval e facer melloras no hospital de día oncohematolóxico, na unidade de dor e nos laboratorios. Xa digo, 87 millóns de euros. Agora redactamos o proxecto coa intención de escomenzar as obras no ano que ven, no ano 2026. Outro acordo en materia de sanidade, hoxe lle dimos o visto bo a construir un novo centro de saúde aquí na cidade de Ferrol, no barrio de San Xoán, que dará servicio a máis de 10.000 veciños. O investimento previsto son 5,4 millóns de euros para un centro de saúde que vai ter unha instalacións que ocuparán unha superficie de 2.400 metros cadrados e que van dar asistencia, decía, 10.000 veciños a toda a poboación adulta que actualmente é atendida no Fontenla Maristani, a poboación pediátrica seguirá atendida aí, e os veciños dos barrios de San Xoán, Catabois e Santa Cecilia. 5,4 millóns de euros que van permitir albergar 6 consultas de medicina e outras tantas de enfermería, 2 consultas de fisioterapia, unha de matrona, outra de traballadora social, 3 salas de docencia e un espazo para servizos sociais. E, en canto ao persoal, a previsión son 8 médicos, 8 enfermeiros, un auxiliar de enfermería, unha matrona, fisioterapeutas, un traballador social e o persoal administrativo necesario. Por tanto, agora quedaremos á garda de que o Concello ceda a parcela na que se vai construir. Inmediatamente xa sacaremos, logo deste acordo do Consello da Xunta de Galicia, a licitación o proxecto en canto teñamos a parcela a nosa disposición. Últimos 2 acordos que serán explicados polos correspondentes Conselleiro de Educación e Conselleiro de Infraestructuras. O primeiro, o que ten que ver con educación, está enmarcado un pouco na liña do que xa lles expuxen hai un momento na aposta da Xunta de Galicia por aproveitar todas as potencialidades que a Universidade de Santiago ten aquí no campus industrial, que foi o primeiro en acadar en todos os campus galegos o selo de especialización. Por tanto, queremos seguir potenciando as súas capacidades. Levamos un esforzo importante dende o ano 2015, máis de 15 millóns de euros investidos neste campus, e o que fixemos hoxe foi dar un paso máis para consolidar este campus como unha referencia no campo da enxeñería naval, na dos materiais, na robótica ou no hidróxeno verde. Como? Pois, hoxe demos visto bo a investir 15 millóns de euros na posta en marcha dun novo edificio de investigación e innovación na industria no campus de Ferrol. Vai ser un proxecto estratégico que vai convertir este campus, ou acabar de convertilo, consolidalo, nun polo de innovación referente na industria das enerxías renovables, das enerxías verdes e tamén da robótica, como decía. E o último acordo, que explicará a conselleira, se marca dentro da colaboración estreita que vimos mantendo co Concello de Ferrol para obras de carácter estrutural estratégico nesta cidade. Hai unhas semanas visitaba eu mesmo Ferrol para a posta en marcha da primeira fase do proxecto Abrir Ferrol ao Mar, onde colaboramos, a cantidad son 15 millóns de euros, o 50% co Concello para diferentes actuacións na fachada marítima, e hoxe damos un paso máis nesta colaboración. O que fixemos foi acordar seguir colaborando co Concello de Ferrol para levar a cabo a rehabilitación urbana na cidade, que vai incluir actuacións en 6 barrios. Estamos falando dun investimento de 12 millóns de euros para a rexeneración destes barrios, donde o 75%, 9 millóns,
serán achegados pola Xunta de Galicia e os outros 3 polo Concello. Pero para explicaros un pouco máis pelo miúdo estes 2 últimos acordos, importantes acordos, doulle a palabra a os 2 conselleiros, entendo, primeiro de Educación e despois a Conselleira de Infraestructuras. Bueno, moi bons días, gracias, presidente. Bueno, eu quixera dar as gracias á Universidade da Coruña por acollernos aquí na súa casa. A educación e a I+D+I son dúas apostas moi claras do Goberno da Xunta de Galicia nesta comarca, cunha finalidade, a finalidade de dar oportunidades á mocidade de Ferrol. Estamos no campus industrial, como ben dixo o presidente, que é o primeiro campus que acadou este recoñecemento. Levamos dende o ano 15 investindo no seu asentamento máis de 14 millóns de euros, e dicir tamén que aquí estudian 2.700 universitarios e tamén casi 5.000 alumnos de formación profesional, 4.866 alumnos de FP, que supón que haya prácticamente 7.500 persoas que se están formando en Ferrol e a súa contorna. Queremos seguir apostando por a mellor formación posible, por a investigación e por a innovación, que son motores e garantía de futuro para dar oportunidades ás persoas e para ter un desenvolvemento económico integral. Por iso, no Consello de hoxe analizamos un informe para planificar os investimentos para facer realidade o novo edificio de investigación e innovación na industria que foi bautizado por a propia Universidade da Coruña como edificio EI3. Fago un breve inciso antes de explicar o que é o EI3. Neste momento temos 3 liñas de colaboración de traballo abertas de carácter extraordinario coa Universidade. Unha delas ten que ver co plan de equilibrio financeiro que vai contribuir a corrixir a situación da institución. Nestes momentos unha situación herdada por o actual equipo reitoral e que supón que na última liquidación orzamentaria se descubrise ou se plantexase un déficit de en torno aos 13 millóns de euros. Estamos traballando para corrixir esta situación dun xeito leal, dun xeito sinceiro, para poder encauzar financeiramente a planificación a medio prazo da propia universidade. Tamén estamos traballando para ter un plan integral de rehabilitación e mellora enerxética para posibilitar realizar unha serie de intervencións en edificios que están orientadas estas intervencións a facer fronte aos problemas de mantemento dos últimos anos dos edificios. Pero, bueno, hoxe o que queremos é falar da terceira liña de traballo extraordinaria que temos, prioritaria para Ferrolterra, pero tamén para o conxunto de Galicia, e que vai ter un forte impacto na universidade e pensamos que tamén no sector, fundamentalmente no sector industrial e naval. Trátase do novo edificio EI3. Dende o goberno galego comprometemos un investimento de 15 millóns de euros que vai a cubrir a totalidade dos fondos necesarios para facer realidade este proxecto estratégico. Un proxecto estratégico para Ferrolterra que vai a contribuir ao seu crecemento socioeconómico e ao seu posicionamento dentro do campo da I+D+I. Será unha infraestructura singular, especializada no ámbito da enxeñería naval e industrial e que vai estar aliñada, por lo tanto, coas prioridades económicas e empresariais do entorno e que posibilitará contar co equipamento e co capital humano preciso para consolidar un polo de innovación referente na industria 4.0. Por que o facemos? Porque queremos que Ferrol lidere iniciativas tractoras en áreas como a robótica, a enxeñería naval, o semelgo digital, o hidróxeno verde, como ben citou o presidente. É dicir, áreas nas que xa na actualidade está especializada esta cidade, xa está especializada tamén o campus industrial de Ferrol. Por lo tanto, non partimos de cero, senón que aproveitamos todo o potencial existente. Desde a perspectiva da planificación orzamentaria temos unha dobre vía, vamos a despregar unha dobre vía. Por unha parte, a Consellería de Educación vai a consignar para o EI3 un investimento de 5,6 millóns de euros a través das anualidades plurianuales do Plan de Infraestructuras Universitarias, tal como estaba previsto no acordo firmado entre a Xunta de Galicia e as universidades públicas do SUG no ano 23. Ademais, a parte restante, a cuantía restante, hasta completar os 15 millóns, vaise materializar e vaise canalizar a través de fondos europeos especializados previstos para esta finalidade. Como será este edificio? Ben, o edificio vai a supor
unha ampliación do campus e da súa capacidade investigadora e innovadora, pero vai tamén ter un emprazamento situado moi perto daqui na avenida de Esteiro, nun solar de en torno a 1.500 metros cuadrados, enfrente prácticamente ás facultades de traballo e de enfermería, que vai a posibilitar, da perspectiva arquitectónica, diseñar unha porta de acceso á propia universidade. Vai a incrementar a relación que existe entre o espacio residencial da cidade e o docente investigador e, por as súas características, o EI3 vai dar servicio tanto a usuarios recorrentes, a investigadores da propia universidade, como tamén a persoas dos sectores productivos. Contará con espacios de coworking, de salas de traballo colaborativo, que se podrán adaptar a cada caso concreto e, de xeito específico, vamos a contar con 6 andares de laboratorios nos que se contarán con despachos de traballo, tamén salas comuns e outras instalacións necesarias. O baixo da entrada estará adicado á recepción e outras dependencias vencelladas ese carácter aberto que se propón, e teremos tamén dous sótanos para aparcadoiros e almacéns. Para que servirá? Ben, o persoal investigador do campus industrial terá ao seu alcance nun mesmo edificio todas as ferramentas necesarias cos últimos desenvolvementos tecnolóxicos e técnicos para desenvolver a súa actividade cun perfil moito máis innovador. Isto vai dar resposta a Navantia como referente empresarial, pero tamén ao resto da industria asociada a través da investigación aplicada e da transferencia de coñecemento a proxectos reais, enmarcándose e perfectamente alineado cos obxectivos e caldiñas principais do plan D+D+I presentado tamén fai moi pouco tempo. Ademais de atender as necesidades formativas do alumnado universitario e dos investigadores do campo universitario, servirá tamén para garantir a formación ao longo da vida dos profesionais da industria na comarca. Deste xeito, as empresas aquí ubicadas disporán de persoal altamente cualificado para un mercado cada vez máis competitivo e cada vez máis globalizado. O novo edificio tamén albergará a unidade mixta de investigación entre a UDC e Navantia, un consorcio que moitos dos teles saben arrancou no ano 15 e que permiteu optimizar a transformación digital dos procesos do Astereiro. Tamén dicir que a Xunta de Galicia, neste caso a través da Axencia Galega de Innovación, leva investido neste proxecto máis de 3 millóns de euros, mobilizándose prácticamente 9, 8,6, e entre os seus resultados máis palpables e máis significativos, cabe destacar a incorporación das melloras acadadas na nova xeración de fragatas F-110. En definitiva, e xa remato, hoxe damos un paso máis nun proxecto ilusionante para Ferrol e para a súa comarca, un proxecto clave para a formación e o desenvolvemento de todo o potencial desta zona no ámbito industrial e empresarial e moi especialmente no ámbito naval. Un proxecto que exixe un compromiso orzamentario para facelo realidade, e onde vai estar a Xunta cunha folla de ruta planificada de 15 millóns. Hoxe anunciámolo, levamos a tempo traballando en esta liña e o que queremos é seguir facendo sin pausa para dar a Ferrol e a Universidade da Coruña as oportunidades que merece. Por a miña parte, nada máis, moitas gracias e quedo a disposición das súas preguntas concretas en este ámbito, se hai algunha. Que horizonte temporal se manexa para este EI3? A nosa intención é presentar públicamente o proxecto despois de Semana Santa e falaremos dun prazo orzamentario de 2-3 anos. Temos que precisar pechar algunhas cuestións, pero en 2-3 anos eu creo que o edificio vai ser unha realidade, o centro de investigación será unha realidade. A nosa idea é presentar o proxecto, como xa digo, despois de Semana Santa. O orzamento que plantexaba inicialmente, de feito licitou esa redacción do proxecto, era de 22,5 millóns de euros. Hai unha reducción dese investimento. En que se vai notar por que non se chega a esa cantidade que inicialmente era que aspiraba a universidade? Bueno, fundamentalmente o proxecto inicial era un gran proxecto. De feito, o propio proxecto foi financiado por a Xunta de Galicia, pero parecía que era moito máis lóxico alicatado ás necesidades inmediatas, deixando previsto posibilidades de futuro de crecemento, pero alicatado e facer un proxecto realista que se pudese levar a cabo e que dese resposta ás necesidades da universidade, ás necesidades do campus industrial e que fose realizable. O mellor proxecto é aquel que se pode realizar e que se axusta ás capacidades que hai en cada momento. Moitas gracias. Outra cosa.
Vostede sinalou que a Xunta aportará sobre 5,6 millóns de euros para a construción e o resto virá de fondos europeos. Están xa asegurados eses fondos? Sí, estamos xa traballando para están pechados, obviamente, senón non veríamos aquí a decido. Son fondos europeos especializados que se poden adicar pois este fin, claro. Moitas gracias. Bo día a todos e a todas. Hoxe, efectivamente, como ben explicou o presidente, comeza a rexeneración urbana de Ferrol, un proxecto moi ambicioso que vai supor non só a recuperación de edificios, senón tamén a recuperación de espacios para a nosa cidadanía. O certo é que Ferrol está xa a gozar dunha gran transformación, explicaba o presidente, construción de nova vivenda pública no Bertón, que é xa imparable, tamén rehabilitación medio centenar de inmobles que imos recuperar, que xa estamos recuperando, construción de vivenda, rehabilitación e outras actuacións nas que está involucrada a Xunta de Galicia, como é abrir Ferrol ao mar. E hoxe a Xunta dá un paso máis na rexeneración desta cidade. Como dicía o presidente, un convenio que hoxe autorizou o Consello da Xunta que vai permitir a rehabilitación de barrios declarados ben de interese cultural, de barrios históricos e de barrios situados na traza do Camiño de Santiago. Ferrol recuperará o esplendor que merece e o fará coa axuda da Xunta de Galicia. Falamos dun proxecto que integra patrimonio, funcionalidade e sostibilidade para proxectar o Ferrol de cara a un futuro inclusivo e resiliente. A cidade que outrora controlaba intereses marítimos de España no Atlántico Norte na época de Felipe V e que logo desenvolveu un papel estratéxico na construción e reparación de buques, hoxe é a cidade na que a Xunta de Galicia ten unha folla de ruta clara para o seu desenvolvemento estratéxico e para a súa revitalización urbana. O pasado mes de novembro, o Concello ferrolá remitiu un escrito solicitando a colaboración á Xunta de Galicia, a Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras para cometer o proxecto de rexeneración urbana da cidade. Froito desta solicitude, Xunta e Concello comenzamos a traballar. A aprobación deste convenio supón un investimento de 12 millóns de euros, dos cales a Xunta aporta o 75%, é dicir, 9 millóns de euros. Un convenio que permitirá levar adiante unha serie de actuacións cuyos objetivos son, por un lado, preservar o fantástico patrimonio histórico mediante rehabilitación de edificios emblemáticos, por outra banda, mellorar espacios urbanos como o barrio da Madalena para adaptalo e apostando pola accesibilidade e eliminación de barreiras arquitectónicas, tamén revitalizar Ferrol, incrementando a oferta de infraestructuras e de equipamentos culturais e recuperar espacios peonís para potenciar puntos de encontro da veciñanza. En definitiva, este proxecto de rexeneración urbana vai ser un gran reclamo para asentar poboación, para asentar negocios, o que significa vida, economía, cultura, ocio. É unha aposta sen fisuras por parte da Xunta de Galicia. As actuacións deste convenio se dividen basicamente en tres fases. Unha primeira de adquisición de edificios e de soares, unha segunda de rehabilitación de edificios emblemáticos e unha terceira de reurbanización de rúas, prazas e accesos. Imos ver algúns exemplos. Rehabilitaremos para uso museístico o edificio antigo do Correo Gallego, na Rúa Madalena, diseñado por Rodolfo Ucha. No museo exporase o arquivo persoal do arquitecto máis destacado do modernismo galego, planos, documentos, fotografías, maquetas, así como información sobre a súa obra e o seu impacto na arquitectura ferrolá. Tamén adquirir e acondicionar solares en Ferrol Vello, en concreto na Avenida Breogán e na Rúa Espartero, que se convertirán en espacios educativos, en zonas verdes e tamén en zonas de aparcamento. O obxectivo é eliminar os elementos industriais obsoletos, establecer conexións eficientes entre vías e reservar espacios para outros usos como os deportivos. Tamén adquisición e acondicionamento de solares na Graña para aparcamento de ata 60 vehículos. É un espacio que facilitará o acceso e aparcadoiro de vehículos dos usuarios que disfrutan da praia da Graña.
Tamén habilitaránse locais para centros sociais nos barrios de Ultramar e de Caranza, zonas, como sabedes, densamente poboadas. Rehabilitaremos, entre outros, o Centro Cultural Carballo Calero, que acolle exposicións, conta con auditorio e biblioteca. O obxectivo é resolver os problemas que ten nos espacios interiores e que se lle poida sacar o máximo rendimento a este inmoble. Tamén rehabilitaremos o Mercado da Madalena, cuxo proxecto quere crear un novo mercado que interactúe co edificio da pescadería, ofrecendo unha proposta máis atractiva tamén para visitantes, optimizarase o uso de espacios, xerase áreas de mercado como restauración, con zonas infantís e espacios de estancia. Como ven, un proxecto moi atractivo, e rehabilitaremos tamén, entre outros, o Centro Cívico de Caranza. E, por último, tamén aposta pola reurbanización. Reurbanizaremos rúas, parques, prazas, en Caranza, no barrio da Madalena, no barrio de Canido ou na Praza do Inferniño, entre outros. En definitiva, a Xunta, como dicía ao inicio, comprométese a financiar este gran proxecto cun orzamento de 9 millóns de euros. O convenio estará vixente durante un prazo de 4 anos e, dende hoxe mismo, Concello e Xunta nos ponemos a traballar. Moitas gracias. Hola, sí, eu quería preguntar, bueno, se numeraron aquí múltiples proxectos, gustaríame saber cal é o orzamento previsto para cada un deles e tamén cal é a programación temporal deses proxectos e por onde se vai empezar. As actuacións están todas prediseñadas polo Concello de Ferrol, de feito xa está en contacto cos titulares deses solares e deses inmobles que se van a adquirir. Todo o orzamento está no convenio, que se queres despois o trasladamos, pois son actuacións moi complexas que están cuantificadas. E o primeiro que van facer é adquirir os inmobles e licitar a redacción dos proxectos desas rehabilitacións de inmobles que temos aclarado. Se trata, en todo caso, de actuacións que serán realizadas polo Concello de Ferrol. A Xunta o que fai a aportar ese investimento do 75%. Son eses 4 anos de vixencia do convenio? 4 anos de vixencia do convenio. ¿Alguna pregunta? Que tal, presidente? Bo día. Hola, bo día. Benvidos a Ferrol, aínda que nos pilla un pouco lonxe. A primeira valoración que queríamos pedirlle era sobre a manifestación de Altri esta fin de semana. Bueno, vou dicir o que digo sempre respecto de todas as manifestacións, respeto os que se manifestan, sobre todo aqueles que o fan de boa fe. Dito isto, eu creo que a discusión xa non pode ser medioambiental, unha evaluación rigurosa, moi rigurosa, creo que niso coinciden a maioría das partes, polo menos as partes non interesadas en decir o contrario por outros motivos, e, polo tanto, os máis de 40 técnicos, máis de 30 informes que se pronunciaron ao respecto acreditan a viabilidade ambiental e o cumprimento medioambiental deste proxecto. Por lo tanto, o que queda agora é saber se vai ter o apoio ou non do Goberno. Escoitaba hoxe a ministra decir que iban a ser moi rigurosos na avaliación ambiental. Bueno, pois, de acordo, perfecto. Digo que esa avaliación ambiental está feita por técnicos da Xunta de Galicia e o que pido, eso sí, o mesmo tratamento que o resto de proxectos. E tamén lle pido a oposición rigor. Realmente, do punto de vista medioambiental, se xa difícil de atacar, empeza a difusión de bulos, as coaccións que sabimos os técnicos durante todo o proceso, e sinceramente creo que non debería ser así. Hai actitudes e cosas que están dicindo que me recorda moito, agora que cumpriuse un ano hai pouco, a todo o que se decía e todo o que se fixo con ocasión dos pellets. Eu lle pido a xente que
pense o que se decía e o que realmente foi. Por lo tanto, pido responsabilidade, pido que cesen as coaccións e pido que cesen os bulos. E volvo a manifestar a garantía absoluta da Xunta de Galicia cando lle dá viabilidade mental a calquera proxecto, a este e a calquer outro proxecto. Bos días, presidente. Bos días. Preguntarlle sobre a manifestación, que lle parece a presenza do PSDG que se sumara, e que lle parece, ademais, que a manifestación tamén se dirixa contra a mina de Touro, que parece que ampliaron os motivos de protesta. E logo, noutro orde, preguntarlle se hai alguna novedade sobre a transferencia das competencias do litoral, toda vez que, ademais, o ministro Torres vai estar un tempo fora da política por estar enfermo. Non sei se hai alguna novidade. Gracias. Sí. Primeiro, bueno, o PSDG está na deriva que probablemente lle levou hai un ano a ter os resultados históricos polo baixo que tivo e que, dende logo, seguiu durante todo este ano. Como xa dixo de todo, o último que di é que creo que decía máis ou menos que non era viable en absoluto e que non merecía cartos. Todo un representante galego do Partido Socialista, representante galego, a súa única aportación coñecida vai ser pedir que non veñan cartos para un proxecto a Galicia. O lamento moito esta febleza no criterio de dicir unha cousa a súa contraria. Supoño que alguén diría que tiña que sair da ambigüedade e ao final saleu por o lado, na miña opinión, máis desafortunado, pero cada un elixe as súas actitudes. Respecto a pregunta que me facía, ampliación dos objetivos da manifestación, bueno, está claro, aquí hai unha serie de opcións políticas que non permiten facer nada que non lles guste a elas, e non prácticamente a todos. Xa dimos exemplos durante estas datas pasadas de cousas as que se opoñían no seu momento e agora defenden a súa vixencia e permanencia en Galicia coa mesma forza coa que se opoñían hai moito tempo e a mesma forza que agora utilizan en decir que hai que facer todo o posible para asumir a titularidade caso a autopista, favorecer a permanencia caso da Alcoa. Decían exactamente o mesmo que están dicindo agora cando eses proxectos empezaron. Por tanto, eu, frente a esa creencia de solo se pode facer o que eles permiten e non permiten prácticamente nada, poño o rigor na actuación dunha administración responsable que, garantindo o medio ambiente, vai facer todo o necesario para que os postos de traballo, a riqueza que se pode crear nun territorio noutro, se cree en Galicia. Sí, o ministro, efectivamente. Bueno, estamos ao final do proceso. Eu primeiro lamentar moitísima noticia que coñecemos onte, desexarlle unha prontísima recuperación e agardo que a enfermidade do ministro, que é o titular do ministerio que ten que pechar o acordo, pois non influya nun procedimento que está prácticamente pechado. E máis, que eu creo que se estamos no final de todo, e sería unha magnífica nova que non sei cando se vai producir a súa retirada para o tratamento, e incluso se poidera ser, xa que con el levamos toda a negociación, que poidéramos pechar o acordo. Eu invitelle na última carta, cando lle manifestaba a aceptación da Xunta de Galicia das últimas condicións postas en negociación, que sería, creo que un magnífico colofón que poder estar aquí en Santiago asinando conmigo a cesión total da competencia. Agardo que se así, e senón, en todo caso, desexaría máis pronta recuperación. Vale. Eu tamén quería unha valoración sobre a supuesta manipulación de resultados para exclusión por parte da Federación Española de Fútbol para exclusión de Vigo entre as sedes do Mundial 2030. Bueno, sí, é unha noticia que coñecemos hoxe, unha valoración e, polo tanto, as explicacións que creo que hai que darlas aos responsables de facer esa valoración. Se houve cambio, non houve cambio. En todo caso, a Xunta de Galicia manifestouse nun acordo, ademais, en Consello da Xunta de Galicia, a súa disponibilidade a colaborar dentro dunhas condicións que se poñían na financiación das sedes que se decidiran para Galicia. Por tanto, hai pouco máis podo decir que a nosa disposición. Moi ben. Moitas gracias.
Aguasana, el gesto más sencillo para empezar a cuidarse. A mí me la recomendó el pediatra cuando nacieron mis hijos y desde entonces no compro otra.